complemento directo que recibe directamente a acción do verbo, identifícase por estar en caso acusativo en grego. O primeiro é esencial localizar o verbo e o suxeito na oración para entender a acción e quen a realiza. Unha vez feito isto, búscase o complemento directo, o cal, como mencionamos, estará en acusativo. Por exemplo, nunha oración sinxela como «Ho filósofos ten aleceian setei», o filósofo busca a verdade, ten aleceian, é o complemento directo, posto que é aquilo que o filósofo busca. Alguns verbos en grego admiten tamén un dobre acusativo, un referido a unha persoa e outro a unha cousa. Este fenómeno obsérvase en verbos como didasco, ensinar, erotao, preguntar ou deignimi, mostrar. Por exemplo, «Ho retor tus neus ten areten didasque». Poderíase traducir como «O orador ensina a virtude aos mozos», onde «tus neus» e «ten areten» son ambos complementos directos, referíndose o primeiro ás persoas e o segundo á cousa que se ensina. Hai que prestar especial atención ás oracións con dous acusativos, xa que non sempre corresponden a un doble obxecto directo. En ocasións, un destes funciona como complemento predicativo, que complementa o obxecto directo e adoita estar vinculado a verbos como parecer, considerar, etc. Un exemplo podría ser «Hoi macetai ton didaskalon sofon nomitsusin». Os estudiantes consideran ao mestre sabio, onde ton didaskalon é o complemento directo, e sofón funciona como complemento predicativo, describindo como os estudiantes ven o maestro, é dicir, unha característica do acusativo e, por tanto, vai concertando con ele.